Boas noites, tempo agora para debullar a actualidade deste martes na Boa Vila. Comeza Pontevedra ás 10. O Concello de Pontevedra recorrerá a autorización ambiental integrada de Elnosa concedida pola Xunta de Galicia. O goberno local considera que se trata dunha decisión de carácter político que pon en risco a vida de milleiros de persoas en Pontevedra. O Concello de Pontevedra non conta con comunicación oficial da resolución da Xunta, pero os seus servizos xurídicos están estudando como enfrontar unha decisión anunciada antes de finalizar a tramitación do expediente. O Concello recorrerá esta autorización ambiental integrada que lle concedeu a Elnosa a Xunta de Galicia, unha decisión que o BNG considera única e exclusivamente política. Polo tanto, é unha revisión da autorización ambiental integrada de carácter político, concedida polo Partido Popular a Elnosa, que é unha empresa de fora, como todos recordamos, e utilizando a 60 traballadores como chantaxe para cuestionar a viabilidade da ría de Pontevedra e poñer en risco a vida de miles de persoas. Non esquezamos que a ninguén, en ningún sitio de Europa, se admitiría unha planta de fabricación de cloro nunha ubicación urbana. O Concello quere informarse ben de como será todo este proceso, como van a circular os camións de cloro pola área urbana de Pontevedra, xa que Elnosa propón producir hipoclorito, mentres que non desmantela a actual planta e construe unha nova con tecnoloxía de membrana na actual ubicación. O que fai o Partido Popular con esta decisión para beneficiar, como decía, unha empresa de fora é condenar a ría de Pontevedra e condenar a todos os miles de persoas que viven no entorno da fábrica a unha situación de risco e a unha situación de poñer por riba os intereses privados desa empresa de fora, por riba dos intereses da vida, porque estamos falando dunha instalación perigosa, da vida de todas as persoas que vivimos neste entorno. Os servizos xurídicos do Concello xa están a traballar na mellor fórmula para enfrontar a renovación da autorización ambiental integrada. Carme da Silva deixou claro que o Concello utilizará todos os instrumentos que estean na súa man para que Elnosa non continúe coa súa actividade na ría de Pontevedra. Pois dende a Xunta, o seu vicepresidente dixo que a postura do goberno galego é de todos coñecida. Asegurou que sempre que estean nas súas mans axudarán a que os empregos e as empresas queden en Pontevedra. Rueda dixo que a autorización foi dada despois de analizar toda a documentación de Elnosa e garantir que cumprían todos os parámetros exixidos. O vicepresidente da Xunta dixo que a postura do goberno galego é apostar porque as empresas e os traballos non se marchen da nosa comunidade. Rueda dixo que despois de analizar toda a información del Elnosa, esta empresa cumpre cos parámetros exixidos e por iso a Xunta lle concedeu a ampliación desa autorización ambiental integrada. De Galicia, despois de analizar, porque senón en ningún caso tería dado autorización, a documentación aportada pola empresa e a normativa que hai que aplicar agora, entendeu que se podía otorgar esa autorización e así o fixo, despois de analizar todos os parámetros, e se non insisto, porque se teño dito moitas tonterías por parte de algún responsable político estes días sobre que as estacións están predeterminadas, non o que dixemos é que se a vista da documentación que estamos analizando se cumpría, daríamos autorización. Ao final se cumpriu e así a dimos. Rueda lembrou no día de hoxe cal foi no seu momento o compromiso da Xunta de Galicia coa empresa Elnosa e que, posto que se cumpre o exixido, eles autorizan a continuidade desta empresa na ría de Pontevedra. A Xunta de Galicia anunciou que o seu compromiso sería ese compromiso se fixo efectivo no prazo establecido pola Unión Europea e veremos a partir de agora para garantir a continuidade dos postos de traballo en Pontevedra se as outras administracións fan o mesmo. Eu sinceramente agardo que sí, creo que sería moi difícil de explicar e de entender que deixemos alegremente que os postos de traballo se vayan a outros sitios, porque outros sitios se van a ir sin ninguna dúbida se aquí non poden estar. Pregunta do vicepresidente sobre o permiso, o máis importante, que costas lle ten que ceder para continuar neste espazo de Lourizán, Rueda dixo que iso non é competencia da Xunta de Galicia, que é do Estado e, polo tanto, son eles os que deben de dar resposta a esta pregunta. Un permiso do que lembramos de non chegar nos vindeiros días, Elnosa tería que deixar de realizar o seu traballo neste punto da cidade.
Por certo que o vicepresidente da Xunta agarda que no 2018 se poida facer efectivo a comarcalización dos parques de bombeiros na provincia de Pontevedra. O así avanzaba Rueda no transcurso dun acto de entrega de diverso equipamento de emerxencias a 16 concellos da provincia. O vicepresidente da Xunta de Galicia dixo esta mañá que agarda que toda a comunidade e por provincias teñan de cara a 2018 moi adiantado o proxecto de comarcalización dos parques de bombeiros e a dotación de algún grupo de emerxencias supramunicipal a maiores dos que existen na actualidade. Un proceso no que están traballando un grupo conformado pola Xunta, FEGAM e as 4 deputacións. Eu agardo, xa digo, que este grupo de traballo teña as súas conclusións canto antes, que todos estemos de acordo e que podamos no 2018 implantar os cambios que sexan necesarios e que cheguemos ao final de todo o ano que ven que temos por diante co unha cobertura razoable de emerxencias de toda a provincia de Pontevedra. Para eso, xa digo, fai falta que todos nos poñamos de acordo, fai falta que teñamos claro que non debería haber discusións políticas, ou por menos non debería haber discusións políticas que impidan chegar a acordos en algo tan importante como as emerxencias. Unhas declaracións realizadas na delegación da Xunta de Pontevedra e no transcurso dun acto de entrega de diversos equipamentos de emerxencia a 16 concellos da provincia. Sempre decimos o mesmo, si en moitísimos casos, non en todos, pero en moitísimos casos estamos falando de persoal voluntario que dedica o seu tempo a formarse e a intervir en emerxencias, por lo tanto, o seu tempo os demais en algo tan importante como son situacións de risco onde é necesaria unha actuación rápida, unha actuación o máis profesional e o mellor feita posible. O mínimo que podemos facer as administracións, desde logo a Xunta de Galicia o fai, e dotalas do material necesario. Creo que, xa digo, son varios millóns de euros os que se teñen investido nestes 3 últimos anos, e creo que con isto queda complementado o material necesario para estas agrupacións. Trátase dun investimento a nivel galego de máis de 6 millóns de euros. Os alcaldes dos concellos da provincia dixeron que este tipo de inversións son máis que necesarias para axudar os veciños e afrontar temporais como os do pasado domingo. Unha mellora, unha axuda para a agrupación de voluntarios e que de alguma maneira ven a complementar xa os recursos que temos, e con isto, pois, evidentemente, cando hai situacións así puntuales de unha emerxencia como son de temporales e demais, podemos prestar pois esa axuda que os veciños nos piden. Eu teño que dicir que gracias a unha agrupación, por lo menos falamos do noso caso, da agrupación de voluntarios, pois podemos atender este temporal do domingo pois dunha maneira bastante efectiva, non? Bueno, estamos para recoller un material e ir completando pouco a pouco todo o material que se precisa para un traballo impagable que realizan os voluntarios de protección civil. Ahora mesmo hemos de pasar un fin de semana sobre todo complicado, e cuanto máis dotación material teñamos, pois máis se facilitará un traballo a xente que pon o seu tempo libre a disposición dos veciños. Por tanto, un feito importante. Desde o Concello tamén queremos anunciar que compraremos material en breve para seguir complementando estas intervencións. O vicepresidente da Xunta e os alcaldes presentes neste acto quixeron agradecer a labor dos voluntarios de protección civil que traballan arreo para axudar no día a día na seguridade dos veciños, completando a labor que levan a cabo outros servizos profesionais de emerxencias como os bombeiros ou GES. Os pequenos da Escola Infantil Fina Casal de Rei coñeceron hoxe todos os segredos que agocha o Concello de Pontevedra. O alcalde recibiu estes intrépidos estudantes, contoulles a que se dedican os diferentes departamentos do Concello e tamén lles explicou a orixe de moitos trofeos que ten no seu propio despacho. Os máis pequenos da Escola de Educación Infantil Fina Casal de Rei puideron coñecer en profundidade o Concello de Pontevedra. Ali foron recibidos polo alcalde, quen lle contou a que se dedicaba algunhas das instancias deste espazo, como por exemplo a sala de xuntas e reunións. Todos os concelleiros e temos as reunións da Xunta de Goberno, a Xunta de Portavoces, recibimos tamén aos nenos, a outras persoas que son veciños ou empresarios ou, en fin, xente da cultura, escritores, e falamos das cousas que hai que facer no Concello. Tamén o alcalde lles falou a estes pequenos de entre 3 e 5 anos do Teatro Principal, un lugar onde lles lembrou que na actualidade se celebran os plenos da corporación. Logo, cando facemos os plenos, que hai
o debate con todos e tal, facémoslo no teatro principal, porque é un sitio moi grande para que poida ir a xente tamén a escoitar, uns a escoitar, outros a protestar, pero isto é alegría, é democracia. E tamén tiveron tempo para falar do Concello de Pontevedra ou da Praza de España, un lugar que será rehabilitado, pero con tempo. De momento, Lores dixo que non é unha prioridade. As prioridades son o que hai que facer inevitablemente, e iso non corre demasiada presa porque temos resolto o problema por outra vía. Entón aí sí que habrá que facer unha sala grande de plenos, que poidas facer tamén unha conferencia para 100, 200 personas, que sea unha zona de recepción cando veñan invitados de fora, pois para invitalos ali, unha pequena recepción e tal. E logo temos que poñerlle ascensores, porque é un edificio histórico e non é accesible, non se pode, hai moitas escaleiras de pedra que non se poden cambiar, temos que meterlle un ascensor para atrás, estamos vendos, e logo hai que invertir cartos, pode ser o mellor cerca de 1 millón de euros. Estes pequenos levaron o agasallo do Concello, un libro, 2 bolechas, e ademais tamén estiveron no despacho do alcalde, onde Lores lles contou a orixe e o porqué de todos os premios cos que contan no seu despacho que premian o modelo de cidade de Pontevedra. E xa está a venda o calendario solidario en beneficio dos nenos que padecen a síndrome de deleción 1P36. A iniciativa busca recadar fondos para os custosos tratamentos que reciben os pequenos afectados e tamén para incentivar a investigación. Na iniciativa colabora a Deputación de Pontevedra. A síndrome de deleción 1P36 é unha enfermidade rara baseada na perda do cromosoma 1, que leva toda a información máis importante do noso ADN. Isto fai que os nenos que a padecen teñan moitos problemas no seu crecemento. Que tengan problemas a nivel psicomotor, problemas digestivos, cardiopatías, muchos tienen convulsiones, epilepsia, problemas digestivos, y para nosotros lo que es un poquito más difícil de llevar es la discapacidad intelectual, que en la mayoría de los casos va de moderada a severa. Para darlle resposta a este problema e a custear as caras probas médicas e a súa investigación, hai 2 anos creábase unha asociación da man de 5 familias da provincia de Pontevedra. Agora o colectivo lanzou un calendario solidario cun título moi representativo. Le hemos puesto un título a este calendario, que es Sonrisas que contagian, porque las sonrisas de nuestros afectados, en la mayoría de los casos niños, porque son los primeros en diagnosticar, pero sabemos que aparecerán casos de personas mayores que han estado durante muchos años luchando sin saber qué es lo que tenían. Y entonces le hemos puesto sonrisas porque esas sonrisas son las que cada día a esta asociación nos hacen trabajar para crecer. Na iniciativa colabora a Deputación de Pontevedra. A súa presidenta demandou que se destinen máis recursos a investigación deste tipo de doenzas consideradas raras. Las enfermedades raras tienen muy poca visualización social y, por lo tanto, al haber poca visualización social, hay poco compromiso de las administraciones para dedicarle todos los recursos que se merecen las personas que la padecen. En segundo lugar, porque estas enfermedades que son desconocidas precisan de mucha investigación, y también desde aquí hacemos un llamamiento para que haya un compromiso real de las administraciones con la investigación. O calendario solidario pódese mercar en Tui, Vigo e tamén en Boiro. Este martes deixa máis noticias en Pontevedra, ímola repasar de seguido. O Partido Popular de Poio solicitou a convocatoria urxente do Consello Municipal de Deportes. No encontro a formación solicitará toda a información que aseguran ao Concello non lle está a dar sobre a composición da xunta directiva das escolas deportivas e a súa xestión. Advirten ademais de que o Concello está a dar datos erróneos sobre as inscricións nas distintas modalidades das escolas. A Fundación Provincial Banco de Alimentos contabiliza uns 120.000 kilos de comida en Pontevedra e as súas comarcas procedentes da súa quinta gran recollida solidaria, que se celebrou os días 1 e 2 de decembro. Trátase de 30.000 kilos máis que os que se recadaron na edición do ano pasado. Segundo apuntou a Fundación, 5.000 persoas recorren o Banco de Alimentos para pasar o Nadal.
A Casa Rosada de Poio acollera este xoves un curso para a preparación dun menú de Nadal. A xornada correrá a cargo da cociñeira Elena Argüello. A proposta que presenta é un consome de Nadal, brochetas de marisco, bacallau, pazo e finalizará coa parte doce, un pastel de turrón brando e bombóns de figo. A xornada terá entrada libre e dará comezo ás 7 da tarde. Ata aquí por hoxe este tempo de noticias. Poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Nuns minutos chega a información do tempo e despois unha nova entrega de Falemos con Marta Landeira. Graciñas pola súa atención e deica mañá.